Votos a favor? Momento histórico pro Partido Socialista da comarca do Salnés. 14 votos, non? Despois de 3 décadas de dominio do Partido Popular, a formación facíase esta tarde coa presidencia da Mancomunidade. Conseguía outras recibir o apoio maioritario dos asistentes ao pleno a súa candidata, a alcaldesa de Meis, Marta Giraldez. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de presidenta da Mancomunidade do Salnés con lealdade ao rei. Giraldez foi a única candidata á presidencia. Contou cos votos a favor dos representantes do Partido Socialista, tamén do BNG e de Esquerda Unida, non así dos 5 independentes. Os 3 de independentes por Ribadumia, o líder de Meaño independente e o alcalde de Meaño, exmembro do PP. Que a Mancomunidade do Salnés non é de ninguén, non era nin de quen estaba gobernando hasta agora, nin tampouco vai a ser agora do Partido Socialista porque a gobernemos nós. Somos uns meros executores da vontade democrática dos nosos veciños e veciñas que decidiron, este pasado mes de maio, que 5 dos 9 concellos que conforman a Mancomunidade do Salnés son gobernados polo Partido Socialista. A nova presidenta referiuse tamén á ausencia dos representantes do Partido Popular, que o venres pasado anunciaban que non asistirían por considerar a convocatoria ilegal. Giraldez tendeulles a man para traballar en beneficio dos veciños. Nós a partir de hoxe vamos a comenzar a traballar, tendemos a man para que non decideu libremente non estar aquí, que se vayan incorporando, porque nós o que queremos é traballar en prol do beneficio de todos os veciños e veciñas que conforman a Mancomunidade do Salnés, que nós representamos aquí hoxe, e acabarei dicindo o que dixen no pleno constitutivo do meu concello, que esos veciños e veciñas aos cales representamos esperan de nós máis solucións que conflitos e máis feitos que palabras. A xa presidenta anunciou que este mesmo xoves o ente comarcal vai celebrar o seu primeiro pleno con carácter extraordinario para aprobar a súa conta xeral. O tamén socialista Carlos Iglesias, a alcalde da Illa de Arousa, ocupará a vicepresidencia da Mancomunidade do Salnés.